Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda correspóndelle a un gran poeta que dende os aires mariñanos de Cangas transmítenos a súa sensibilidade e a súa maestría no uso da palabra. Ricardo Villar Martínez, no número 18 da nosa revista Nós, a xente do Regol, regálanos un precioso poema adicado ao seu amado mar. Como poido neste mar atopar teu sentir a navegar? Ninguén mirou o meu pranto nascendo na noite escura. Como poido estar a bailar coas ondas e o vento xuntos da man, facendo de min un boneco de salgado traxe posto? Como poido neste mar lembrar cada segundo do teu latexar? Non fuxín por obrigación, entregueime voluntariamente a mariñar. Como poido neste mar atopar teu sentir a navegar? Ninguén mirou meu pranto nascendo na noite escura. Como poido facer versos da túa pel prateada? Se foxe ceibe gaivota, enriba do mar estaría sempre a voar. Como atopei a sorte da morte do reloxo enferruxado, deixando muller e fillos, ollando pa ver se dou voltado. Como poido neste mar atopar teu sentir a navegar? Ninguén mirou o meu pranto nascendo na noite escura. Grazas, Ricardo.